meterse encima, por favor. Esto es muy que pase por delante de mí. Esta restitución creo que nos ten que encher de orgullo, de forza, de dignidade, porque representa a loita do conxunto do pobo galego, a loita das asociacións da memoria, dos colectivos sociais, de organizacións políticas, sindicais, de aquelas xentes que estiveron na rúa mobilizándose, denunciando que había unha historia que relataban os vencidos e que non era a verdade sobre o acontecido. Darlle a volta a esa historia e que hoxe se saiba de que artimañas, que trucos, que enganos utilizou a familia Franco e a xente que o rodeaba para se facer con bens públicos, con bens que son do conxunto da poboación, é algo de que hoxe nos podemos gabar, é algo que hoxe podemos certificar.